A Policía Nacional investiga tamén as posibles causas da morte dun indixente de 46 anos, cuxo cadáver aparecía na mañá do sábado na praia ribeirense do Touro. Segundo informaron fontes policiais, o home, identificado como Erigio Davila Pereiras, era natural de Vigo e levaba varios días mendigando por diversas rúas da cidade. Unha persoa que camiñaba polo lugar foi o que deu a voz de alarma ao atopar o corpo no areal. Ata o lugar achegáronse rapidamente varios equipos de emerxencias, entre eles as policías nacional e local, unha ambulancia do 061 e persoal do PAC de Ribeira, que confirmou o seu falecemento. Para o levantamento do cadáver foi necesaria a presenza do titular do xulgado de primeira instancia e instrucción número 1 de Ribeira e tamén do equipo forense. Todo apunta ao afogamento como causa máis probable da súa morte, aínda que haberá que agardar o resultado da autopsia.